Iratia, La Paloma, una canción, creo muy bonita que todos conocen. Es una canción tan bonita, tan preciosa y tan tierna como es Recuerdos de la Landa. ¿Sabe algo de eso?
porque hai unhas hortas tremendas e sei que sobran tomates, por eso viñamos nesta época. Gracias por o cariño que nos recibiron. Ahora van a escoitar algo digno de escoitar, un orgullo para Ceñe, como é esa coral con ese novo director que lle dio un pulo moi importante, que é Viladao. Un aplauso para eles, que son os que van a escoitar.
Ben, boas tardes. Antes de nada, agradecer a Ronda de Falla, felicitaban pola actuación, e agradecer as palabras que teñen con nós, non sei se son merecidas. Somos a Coral Viladauga, en Lallas casi non queda ninguén, están todos aquí prácticamente. Lallas e arredores, en media parroquia. Ben, vamos cantar unhas pezas, xa que o día para conmemorar as letras galegas, todas galegas, unhas máis coñecidas, outras menos, unha portuguesa, pero excepto portugués noso non é moi bo, entonces sona pouco a galego. Imos a comezar por unha canción da costa que toca o grupo Treixadura. Estaría ben de gaiteiros, que polo que vexo é o único que lle falta ao Concello, porque temos rondalla, temos coral. Se sabedes de algún gaiteiro, pois podedes nos mandar tamén. Facemos un ojo por aquí, o que sei. Entón, íamos comenzar por unha que se titula Fisterra. Gracias. Santa Lucía de Ribera, o valor
musical tremenda, que se podía decir que en Galicia hai varios himnos galegos, aparte do oficial. Hai un que habrá que ir cantar por aquí na festa do Viño Tinto, que é o Miudiño, ese un dos himnos galegos tamén de Galicia. Outro que é a Rianxeira, pero agora vamos a cantar outro himno galego máis, que é o voso galo comadre. Bueno, moitísimas gracias.